Os Impresentables foi unha das bandas máis representativas do pop rock en galego da primeira metade da década dos 90 e un dos grupos que formou parte do estoupido cultural que tivo lugar nesa mesma década en Galicia, coñecido como Unión Bravú. Sin embargo, a pesar de ser unha das bandas máis valoradas e programadas nos festivais da época, pouco se coñece deste grupo. Unha concatenación de acontecementos pospuxeron a grabación do seu álbum en solitario que tivo que esperar ata o ano 1998 para ver a luz baixo un novo proxecto con caras e nome novos, Barafunda. No obstante, aínda persisten grabacións publicadas en vinilos e CDs recopilatorios, así como as grabacións previas do que sería o seu primeiro álbum, e que, sen dúbida, merecen ser lembradas. A mediados dos anos 80, o Estado español levaba xa case unha década en democracia e, polo tanto, unha década sen censura musical. Sin embargo, a cultura rock e xuvenil tardou en chegar a gran parte da xuventude do Estado, quedando reducida a certos ambientes e extractos sociais. A consecuencia da estricta censura cultural que marcou o réxime franquista e os lentos cambios na transición posterior, a xuventude galega tivo que esperar os primeiros 80 para descubrir de xeito masivo e concentrado o espectro musical que se levaba cocendo no planeta dende os anos 50. No caso das terras de Soneira, este illamento agudizouse se cadra aínda máis debido ás características da orografía galega que nin tan siquera permitía que as ondas de algunhas emisoras de radio chegasen ás habitacións de algúns melenudos aldeáns roqueiros. Polo tanto, a xuventude galega topouse de súpeto cun bombardeo de bandas que discurrían dende os estilos máis clásicos como heavy metal, o rock and roll, ska ou o rhythm and blues, ata os máis vanguardistas da época como o post-punk, o techno, o incipiente indie e, por suposto, as bandas comerciais da época. Nesta tesitura social, fórmase en 1990 Os Impresentables. A banda estaba formada por Benxamín Queiro, baixo e voz, Carlos Gómez, á guitarra e coros, Xoán Carballo, teclados e voz e Alexandre González, á batería. Na súa primeira etapa, a banda alterna letras en galego e castelán. Co paso dos anos, a banda rematou empregando únicamente o galego nas súas composicións. As primeiras cancións reflicten claramente o aluvión de influencias e estilos que naquela década arrolaban a xuventude galega. Deste xeito, no seu repertorio, distínguese dende temas claramente influenciados polo rhythm and blues dos 60, pasando polo rock radical vasco e inglés dos 80, ata chegar á banda do panorama estatal ou galego como Siniestro Total ou Os Resentidos. Estos últimos, recoñecerían máis tarde os propios membros da banda, significaría máis unha influencia cultural que propiamente música. En 1992 entran por primeira vez no estudio de grabación para gravar xunto con 6 bandas máis un recopilatorio que se deu a chamar Rock na Costa da Morte. Neste disco aparecían dúas cancións da banda, Enséñame a hacer el amor e Maruxa. O primeiro, Enséñame a hacer el amor, é un tema corte rhythm and blues e con claras influencias das bandas garaxe dos 60 en Inglaterra. O tema arranca cun poderoso ritmo de batería que pronto se acompaña polo resto da banda, no que destaca a guitarra con efecto guaguá e un moi efectivo órgano Hammond, por certo. Un instrumento nada frecuente nas bandas comerciais do momento. Un tema con garra, aínda que quizáis cunha letra demasiado pueril propia de 4 xóvenes de 17 anos máis preocupados pola potencia sonora e a posta en escena que polas composicións de letras profundas e traballadas. Tanto é así que a revista musical 32 pistas o recibiría como a furibunda banda pop teenager galega.
O segundo tema, Maruxa, resultou ser unha canción de corte pop moi ao estilo das bandas comerciais da época, pero que aportaba unha sorpresa ao final do tema nada común nas bandas da súa xeración. Os impresentables, nun alarde de mestizaxe e modernidade, introduciron no último tramo da canción unha parte con ritmos e instrumentos propios da música latinoamericana. Salsa, cumbia... Quizáis na década actual esta implementación de ritmos propios da música latina non pareza aportar novidade algunha ao panorama musical, máis aínda cando as cancións que copan os números 1 nas listas de reproducción de todo o planeta están baseadas en ritmos latinoamericanos como a salsa, bachata, reggaetón. Pero no ano 1992 a música latina estaba reservada a un público moi adulto e moi lonxe dos gustos da mocidade, aos cales estes ritmos recordábanlle bellos e casposos sons de programas de televisión e verbenas da dictadura e posterior transición. Curiosamente, o vocalista da banda, Benjamín Queiro, confesou nunha entrevista de radio que se lle ocorreu a idea de incorporar o ritmo latino tras escoitar o tema Fool in the Rain de Led Zeppelin. Como son as cousas? Sin embargo, a aposta dos vimianceses calou forte e converteuse nun dos temas máis pinchados nas discotecas galegas e propiciou a aparición da banda en diversos programas de televisión. Un deles foi o programa estrela da época na TVG, Luar. Os impresentables. Ano 39 coa metina xa non tiña cartos e non quería marchar. Sabe lo que? Me tuve que joder. Falei ca miña tía, farta estaba xa. Ai, meu filliño, que delgado estás. Tranquila, miña tía, que outros van igual. A mí non me importa, a ti así non vas. Ay, Maruxa, no me des de comer. Ay, Maruxa, no me des de comer. Outra vez, Maruxa, non quero comer. Tras unha dura loita, farto estaba xa. E como un porco empezou a ceibar. No plató de televisión onde coñecen a Xurxo Souto, daquela un dos guionistas do programa e líder da banda coruñesa Os Diplomáticos de Monte Alto. A postre, unha das bandas insignia do momento Bravú. Asiña, os membros da banda simpatizan con Xurxo, que lles fai saber da multitude de bandas galegas que, como eles, estaban xurdindo en todo o territorio galego e cun único denominador común, a idiosincrasia galega no centro do planeta. Outra vez. Cuánto te quiero, Maruxa, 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 Maruxa. Histérica. Histérica, morena, morena, preciosa, preciosa, morena, la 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 la. En novembro de 1994, en Chantada, cando os impresentables se xuntan cun tropel de incipientes bandas galegas. Yelo Pixoliñas, O Caimán do Riotea, Heredeiros da Cruz, Escornabois, Diplomáticos e un longo etcétera que participan no xa mítico encontro no Cabaleiro de Viana e posterior festival Castañazo Rock, considerado o xerme e punto de explosión do movemento Bravú. Por fin, en 1995, publícase o recopilatorio Unión Bravú, para o que a banda elixe o tema Que foi do rock and roll.
tema rotundo e acelerado o estilo das bandas do garaxe revival americano dos 70 como os Chesterfield Kings ou The Stooges. Ese mesmo ano, a banda paralízase durante un ano. O guitarra Carlos Gómez vese obrigado a cumprir o servizo militar. Mentres tanto, a banda prepara novos temas e a primeira maqueta do que será o seu primeiro CD longa duración. Na grabación inclúense novos temas como Quero voltar ou Nada, mesturados con outros xa antigos aparecidos en grabacións compartidas. O destino e as modas conxugáronse novamente contra a banda, que viu roto o compromiso da discográfica en favor de bandas folk moi de moda a finais dos 90 tras o rexurdimento do Festival Intercéltico de Ortigueira que atraía a xóvenes de toda Europa cara a Galicia. A música folk, un produto máis vendible, quizáis pola súa tradición ou quizáis por conter todos os estereotipos que rodean a Galicia, inundou o mercado musical galego a finais dos 90 e relegou a un segundo plano as bandas bravús, truncando novamente a publicación do que sería o primeiro CD en solitario da banda vimiancesa. En 1997, Alexandre Rodríguez abandona o grupo, nuns tempos nos que a banda parece achegarse cada vez máis aos sons próximos á mestizaxe e á fusión, o igual que estaba acontecendo en toda Europa con bandas como Sargento García ou Manu Chao en solitario. O abandono do batería, xunto con novo rumbo que a banda parece querer tomar, precipita os acontecementos polo que os restantes membros da banda deciden dar forma a un novo proxecto, o que levaban tempo dándolle voltas. Deste xeito, únense a vellos amigos e membros do panorama musical vimiancés para formar unha nova banda que poida aportar máis riqueza instrumental. O novo proxecto pasa a chamarse Barafunda. Aos tres impresentables súmaselle Desiderio Moedano, frauta, guitarra e voz, José López, guitarra solista, Javier Sampedro, trompeta e percusión, Mario González, saxo e percusión, David Marcote, efectos sonoros e electrónica e José Ángel Bello, batería. A nova proposta aposta pola mestura dos ritmos latinos con ritmos tradicionais galegos e electrónica, o tempo que non esquecen as súas influencias orixinais de psicodelia ou a música negra. Ás veces ven, ás veces mal. No pares. Ás veces ven, ás veces mal. No pares. No pares. Ás veces mal. No pares. Ás veces ven, ás veces mal. Todo este cóctel refléxase nas súas composicións.
Temas como Ser Igual, Melodía de Guitarra, Nai Liberdade ou Treboada resultaron ser auténticos pelotazos de fusión e mestizaxe. Un camiño que, curiosamente, moitas outras bandas e artistas do estado como Macaco, Muchachito Bombo Inferno ou a Matumbá en Galicia tamén comezarían. Por fin, en 1999, graban o seu primeiro CD en solitario. Barafunda, según a crítica musical, está chamada a ser a gran esperanza do rock en galego. Multitude de concertos e a aprobación de público e crítica parecen augurar un brillante futuro para a banda. Sin embargo, desaveniencias persoais e a imposibilidade de organizar unha banda con tantos membros provocou que a banda se desfixera no ano 2000. Dando así por finalizado un dos proxectos máis prometedores do momento. Só Benxamín Queiro e Xoán Carballo continuaron a súa carreira musical formando parte en proxectos musicais posteriores como Amor Discos ou Animundis, pero esa xa é outra historia.